o individualismo e a segregación son valores prácticamente hexemónicos. Mesmo estos valores se acollen en leis educativas que son un himno á competitividade e un himno á supremacía do máis forte, do máis dotado. Recortar en docentes para investir en cámaras de seguridade é a antítese da lógica educativa. Sustituir os mestres por cámaras de videovigilancia para mellorar o clima pedagóxico e de convivencia dos centros educativos é tan aberrante como pouco efectivo. Demorar os recursos e actuacións necesarios para prevenir o acoso escolar con medidas carentes de eficacia como as que sinalamos atenta contra os dereitos fundamentais do alumnado, a quen se lle debe garantir un entorno educativo seguro, pero tamén un clima de confianza, un clima escolar de confianza que se ve vulnerado coa instalacións de cámaras de videovigilancia. Esta é a opinión que ten Alternativa Galega de Esquerda, pero tamén é a opinión que teñen as AMPAs e as asociacións de directores de centros públicos que teñen xa manifestada a súa frontal oposición a esta medida antipedagóxica. Unha medida claramente antipedagóxica, antieducativo. Polo que nos creemos que compre unha rectificación que salvagarde de xeito efectivo os dereitos e o desenvolvemento integral dos nenos e das nenas de Galicia. E consideramos que este é o foro para facer esa rectificación pública. En datas recentes, o Colexio de Psicólogos de Galicia manifestouse claramente en contra da instalación de cámaras de videovigilancia nos centros. Os psicólogos de Galicia consideran que estas cámaras teñen tres consecuencias nefastas para os nenos. Primeiro, violentan o seu dereito á intimidade, isto é evidente. En segundo lugar, porque non van a permitir detectar unha grande tipoloxía de modalidades de acoso como son o aillamento social, o aillamento psicolóxico, indetectables por ninguna cámara, como xa fixen referencia na miña intervención. E en terceiro lugar, e a mí me parece isto máis importante, xa que estamos nunha comisión de educación, porque trasladan a idea as cámaras de seguridade de que registrar un comportamento violento, registrar determinadas conductas, poden mellorar o clima da convivencia, cando eso é aceptar un fracaso do modelo educativo, onde o que se deben de impulsar é asumir valores de respeto e valores de convivencia. Polo tanto, nos creemos que por aí debe de ser o traballo que se debe de facer, un traballo educativo. Por todos estes motivos, nos creemos que o goberno galego debe de dar conta en comisión parlamentar e ser evidentemente transparente nesta materia. E por eso preguntamos se considera o goberno galego que a instalar cámaras de videovixilancia e de seguridade nos centros educativos pode ser ou é, de feito, unha ferramenta eficaz para prevenir os casos de acoso escolar, como ademais públicamente ten manifestado o goberno galego. Máis nada polo momento. Gracias, señor Vázquez. Resposta por parte do goberno, señor secretario, señor técnico, señor Otavio. Gracias, presidente.